Foi o tempo, o triste tempo, mellor dito, de incendios, cambio climático, lixo e contaminación, no que os bosques escribieron con tinteiro de loureiro e lápiz de fento unha carta aos humanos, enviándoa en mans de... e tamén de cestiños dos trasnos das fragas, das fadas dos outros. Ai... leváronos polas vilas, polas cidades. Pero os humanos rexeitaron unha e outra vez a fala dos seres máxicos. Ola, boas! Que tal? Xa sabes quen son, verdade? O palpador! Veño de Folgoso do Courel, de tomar un cocidiño e marcho para Pontevedra, cara ás terras de Pontevedra, as vilas e os concellos. Estou convidado pola Diputación Provincial e vou a contar uns contiños. Ao longo do Nadal, agardo vosé! Da próxima! Un daqueles carteiros foi o señor apalpador do Courel. Con seus toquiños de bitueiro, cruzou o río Lor, o Alto do Boi, o Miño, a Serra do Faro, as montañas do Candán e o río Lérez, pousando a carta dos bosques no vello carballo de Santa Margarida. E procedeu a súa lectura. A vós, humanos, falámosvos. Fomos inverno e frío, folla e pola, fomos fonte, fraga, soño e descanso. Mais agora, moitas veces somos cinza, cemento, tala, lume e lixo. Pedímosvos axuda. Camiñade ata onda nós, coñecédenos, percorrédenos, tocádenos, cheirádenos, acariciádenos, abrazádenos. Sentide a nosa pel húmida, o noso tronco mollado, o caer das nosas follas, o lucir despois da treboada. Escoitade a música do vento e da chuvia entre as follas ceibada. Pero, sobre todo, plantádenos e sementádenos nas chairas, nos outeiros, nos montes, nos pales e mesmo nas vellas botas rotas. Enraizádenos nos vosos corazóns, no latexar das vosas vidas, porque así seredes nós e protexeremosvos. Coidaremosvos, daremosvos aire para respirar e mazás para almorzar, sombra para descansar e un lugar para amar. Porque se facedes todo isto, nunca estaredes sós, porque sempre estaredes connosco. Sabéis por onde se vai? Que camiño coller? Polas montañas? Sí. Vale, bo Nadal e portádevos ben, pos agasallos. Adeus, amiguinhos. Chao. Ola, neniñas e neniños de Pontevedra, das escolas e dos fogares e das casas. Aquí estou, un ano máis, o señor apalpador. Vedes, acabo de cruzar as montañas nevadas en dirección Pontevedra, en dirección ao Carballo de Santa Margarida, en dirección ás costas de Olla da Guarda, en dirección ao Miño de Salvaterra, en dirección ás Illas. E estou unha vez máis para traervos agasallos, pero tamén para pedirvos favores. A min gustaríame moitísimo que este ano, como outro, agasallarades, mira que é unha palabra complexa, agasallarades verbas vivas. Freixo, bidueira, salgueira, que estamos aquí cunha, neve, fervenza, regata, pero que esas verbas estén cuidadas, protegidas, defendidas, porque defender a terra é defender o vosso futuro, amiguinhas e amiguinhos. E como sempre, lembrade,
a man na barriguinha, movimento circular e decimos así, cada unha a súa barriga, eh? A palpa barriga son, a palpa barriga coa miña man, e traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san.